Se onde Raimundo González daba coñecer as liñas básicas dos orzamentos pro a ano hoxe dende a oposición, tamén analizaron estes 74 millóns de euros. Os primeiros en pasar pola sala de prensa foron dende a Marea de Pontevedra. Luis Rey amosouse aberto a dialogar sempre cando se cumpran os acordos plenarios. Dixo que ante esta negociación sería iría con tres liñas básicas. Unha a loita contra a pobreza, a segunda o impulso ao emprego e a terceira unha listaxe de obras necesarias que lles trasladan dende os barrios as parroquias da cidade. Eh, en todo caso, iremos ao orzamento deste de, de ano cando se presente o borrador eh, polo equipo de goberno cunhas liñas mm, que son as que eh, marcan o traballo de Marea Pontevedra no Concello desde que estamos aquí. Dendo peso, eh, dixeron que están abertos a negociar, que eles non poñen liñas vermellas pero que ten claro que o goberno local buscará o seu apoio na coalición que mantén coa Marea de Pontevedra. Por tanto, eh, como goberno de coalición, eu entendo que esa intención do BNG é de negociar primeramente cos seus socios e me parece asumible. Nos o que decimos é que nos estamos abertos a caquera negociación, que nós nunca impoñemos líneas roxas ou líneas vermellas, pero sí que establecemos como prioritarios algunhas cousas, como son precisamente as políticas sociais, as políticas de reactivación económica ou un maior reequilibrio territorial nas inversións, non? E, sobre todo, unha maior asilización nos procedimentos administrativos. Dende as filas do PP aseguran que en Pontevedra hai pouco que decidir en relación aos seus orzamentos, xa que din que dende o ano pasado as contas da cidade de Lérez se negocian en Santiago entre Ana Pontón e Martiño Noriega. Os presupostos ya están negociados, Eh, desgraciadamente, los presupuestos no se van a decidir en Pontevedra, no los vamos a decidir ni el BNG de aquí, ni el PP, ni el PSOE, ni Marea, ni nadie. Estos presupuestos se van a decidir en Santiago eh, para salvar los intereses del alcalde de Santiago de Compostela y estos eh, presupuestos los están negociando Ana Pontón, la líder del BNG, y el alcalde de Santiago, el señor Noriega. Desgraciadamente, desde el año pasado hemos perdido la autonomía para decidir cuáles son los presupuestos de Pontevedra. Se todo segue segundo previsto, o borrador dos orzamentos pro vindeiro ano presentarase a oposición, con preferencia a Marea, tal como como anunciou Raimundo González, na segunda semana de novembro, co fin de aprobar estas contas na primeira quincena do mes de decembro.